Desde que se han cambiado las residencias de mayores a residencias de atención de dependientes, las agresiones a personal y usuarios vuelven a denunciar son continuas. Son persoas con patologías psiquiátricas, esconvitos ou con multiadicións para que os nosos centros non están preparados para atendelos. Non temos nin formación, nin espazo, nin medios para atendelos, co cual conviven cas persoas maiores, hai roubos, hai agresións. A xente maior vive con moito medo. Hai persoas que incluso teñen medo a levantarse de noite ao cuarto de baño porque están amenazados de morte. Y sin muchos más recursos de denuncia que los que ya han puesto a disposición que los juzgados o inspección. As persoas expresidiarias teñen dereito a rehabilitarse, pero nos centros adecuados, xa que aquí nos nosos centros non hai nin educadoras sociais, nin persoas integradoras, polo cal esas persoas non teñen cabidas. Piden trabajo digno para ellos, una jubilación y atención digna para los mayores.